Boas tardes a todos e a todas. Vamos a dar comezo a este pleno, en sesión ordinaria deste xoves 30 de abril de 2026. Comezamos co primeiro punto da orde do día, que é a aprobación da acta número 3/2026 do 26 de marzo e a número 4/2026 do 14 de abril de 2026. Non sei se tendes... Sí. Grazas, señor presidente. Boa tarde a todos e a todas as presentes. Como sempre, a xente que nos ven das súas casas. Volve a ser habitual que este grupo vote en contra da acta do pleno anterior. Volvemos a presentar preguntas por escrito no pleno de marzo. Fixéronse unha serie de preguntas no pleno e seguimos sin ter a resposta a día de hoxe, xa non do pleno de marzo, sino tamén do pleno de febreiro. Entendemos que a acta ten que reflectir fielmente o que acontece no pleno e esperemos que se tomen as medidas necesarias para que, no menor tempo posible, por lo menos este grupo teña as respostas que lle plantexamos nas preguntas remitidas nos plenos anteriores. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda a primeira ata ou as atas? Votamos a primeira ata. 12 a prole e 4 en contra. E a aprobación en sesión extraordinaria urxente do 14 de abril. 10 a prole e 4 en contra. 10 a prole e 4 en contra. Van as dúas aprobadas no mismo. Votamos a segunda ata. Votos a favor? A segunda. Unanimidade. Sí. Moi ben, continuamos. Antes de nada, que me esquecín de dicir que, presidirei hoxe ante a ausencia do noso alcalde. Pasamos ao punto número 2, darse conta das resolucións da alcaldía e as actas de xuntas de goberno da resolución da alcaldía 310/2026 a 417/2026 dictadas dende o 23 de marzo de 2026 ao 26 de abril de 2026. Dase conta tamén da aprobación do plan orzamentario a medio prazo 2026-2029. Pasamos ao punto número 4, que é a adhesión ao convenio de colaboración entre a Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento da rede de concellos contra o acoso escolar. Dou a palabra para defender a voceira de Rianxo en Común. Grazas, señor presidente. Boas tardes a todos e a todas. O obxecto de adhesión a este convenio é a incorporación do Concello de Rianxo á rede de consellos contra o acoso escolar creada no marco do convenio de colaboración entre a Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento da rede de concellos contra o acoso escolar. Tal e como se recolle no Plan Integral contra o acoso e o ciberacoso escolar, unha das prioridades principais dun sistema educativo de calidade é o impulso de contornas escolares seguras, inclusivas e respetuosas nas que o acoso e o ciberacoso non teñan cabida. Para evitar que se cheguen a producir situacións de conflito, as administracións públicas en xeral e os concellos en particular debemos traballar da man e tomar como medida de prevención a promoción dunha cultura de respeto, empatía e tolerancia, así como fomentar o desenvolvemento integral do alumnado de maneira que se sintan seguros tal e como son na súa maneira de expresarse, sen temor a seren vítimas de intimidación nin de calquera outra forma de violencia. É por iso que a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAMP, e a Consellería de Educación asinaron o pasado 11 de marzo un convenio de colaboración para o desenvolvemento da rede de concellos contra o acoso escolar.
Este convenio establece os mecanismos para consolidar unha rede de apoio territorial que non só interveña ante situacións de acoso, senón que actúe de forma preventiva para garantir o benestar e o desenvolvemento integral do alumnado galego nun clima de convivencia positiva. Esta rede establece como obxectivos principais os de fortalecer a coordinación entre institucións e entidades locais para previr, detectar e abordar de forma eficaz os casos de acoso e ciberacoso no ámbito escolar, establecer un seguimento sistemático e continuado dos posibles casos, incorporando unha perspectiva territorial que garanta a implicación activa de todos os actores responsables a nivel local, ofrecer apoio estruturado e colaborativo aos centros educativos na xestión de situacións de acoso e ciberacoso, favorecendo respostas áxiles, integradas e adaptadas a cada contexto, promover a prevención como eixe central da intervención, impulsando unha cultura de convivencia positiva, respeto e tolerancia cero ante calquera forma de violencia, fomentar a formación continua e especializada dos axentes implicados co fin de dotalos de ferramentas actualizadas e criterios comuns de actuación, deseñar e implementar programas específicos e contextualizados que respondan ás características e necesidades particulares de cada contorna local. E, por último, reducir a incidencia de casos que requiran a activación do protocolo de acoso escolar mediante estrategias de detección temperá e unha intervención preventiva ben coordinada. Tal e como nos chegou a invitación por parte da FEGAMP para a firma deste convenio, consideramos que é de interese municipal a participación do Concello de Rianxo no desenvolvemento deste convenio e por iso traemos esta proposta para a súa aprobación a esta sesión plenaria. Moitas gracias. Abrimos un turno de palabra. Ten a palabra a voceira do BNG. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e a todas. En canto a este punto proposto, vemos como nos últimos anos se recortou progresivamente en persoal educativo, en recursos nos centros docentes, en coidado das infraestructuras de colexios, institutos e escolas infantís. De feito, vímolo de cerca nos centros do noso propio Concello. E esta precariedade crecente provoca unha dificultade que se está vendo intensificada para as docentes para ofrecer unha educación equitativa, inclusiva e de calidade ás nosas nenas e nenos. Todas estas medidas provocaron o descontento non só dentro dos equipos docentes, senón tamén entre as propias familias, que levaron a cabo manifestacións, movilizacións e protestas que consideramos molestaron á Consellería. Así, consideramos que este convenio, lonxe de propor medidas reais e concretas para mellorar a situación da educación do noso país, porque na documentación que se nos achegou e nas comisións non se nos concretou que medidas son estas as que se van a levar, serve únicamente como medida de contención e de apaciguamento destas queixas colectivas que se atopan en aumento. Consideramos que os colexios o que necesitan son máis medios e menos fotos á galería. Ademais, consideramos incorrecto poñer o foco soamente nos centros educativos, cando moitas das situacións de acoso, senón a maioría, ocorren fora dos propios centros. Polo tanto, imos absternos neste punto. Moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias a todos. Dentro do Grupo Municipal do Partido Popular quero manifestar o apoio á adhesión do Concello de Rianxo á rede de concellos contra o acoso escolar. Estamos ante unha cuestión que vai máis alá de calquera diferencia política. Falamos de protección dos nosos nenos e nenas, da convivencia nos centros educativos e da responsabilidade das administracións públicas para actuar con prevención, coordinación e eficacia. O convenio promovido pola Xunta de Galicia e FEGAN establece un marco de colaboración útil, práctico e ben definido. Non se trata de crear estruturas novas nin de asumir competencias que non nos corresponden, senón de sumar esforzos, aproveitar recursos xa existentes e mellorar a coordinación entre as administracións. Ademais, é importante destacar que esta iniciativa non supón un custo económico directo para o Concello, tal como se recolle no propio convenio. Polo tanto,
Estamos ante unha proposta responsable tamén desde o punto de vista da xestión pública. Pero máis alá do económico, o verdadeiramente relevante é o impacto social. A prevención do acoso escolar require implicación, formación e presenza institucional. E aí os concellos temos un papel importante, especialmente no ámbito da proximidade coas familias, cos centros educativos e co tecido social. Por iso, consideramos positivo avanzar en medidas como a designación dunha persoa responsable de coordinación, o impulso de accións formativas e sensibilización ou a colaboración cos centros educativos e AMPAs. En definitiva, esta é unha proposta sensata, útil e centrada nas persoas. Unha proposta que reforza a protección da infancia, mellora a convivencia e aproveita a colaboración institucional. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular vai votar a favor. Moitas gracias. Moitas gracias. Dá a palabra ao Partido Socialista. Boas tardes a todos e a todas. Como se dixo na comisión, o noso voto vai a ser favorable. Que o noso Concello participe nun convenio entre a FEGAM e a Consellería de Educación sobre o acoso escolar supón para a Administración Local de Rianxo unha oportunidade clara de reforzar o seu compromiso coa protección da infancia e mocidade. Este tipo de acordos permite acceder a recursos, a formación e a ferramentas especializadas que facilitan a prevención, a detección e a intervención ante situacións de acoso que é moi difícil de abordar de forma illada. Así mesmo, a colaboración institucional garante unha resposta coordinada entre administracións, centros educativos e servicios sociais, o que aumenta a eficacia das actuacións. Non obstante, neste contexto de atención cabe destacar a necesidade de execución e posta en práctica da moción presentada polo Partido Socialista ante a necesidade de ter unha Casa da Xuventude, ofrecendo dende o Concello á mocidade un lugar seguro de encontro, participación e apoio. A Casa de Xuventude actuaría así como complemento ideal á acción do convenio, reforzando a prevención primaria dende o ámbito comunitario e favorecendo a implicación activa de mozos e mozas na vida social e comunitaria no noso Concello. En conxunto, as medidas contribúen a promover valores fundamentais como o respeto, a convivencia e a igualdade, favorecendo o tecido social, local e mellorando o benestar e a protección da infancia e mocidade. Coa implicación neste convenio, consideramos que Rianxo se proxeta como un concello activo, responsable e comprometido co desenvolvemento integral e coa cidadanía máis nova. Moitas gracias. Pasamos entonces á votación. Votos a favor. Partido Socialista. Abstencións. Queda aprobado. 12 votos a prol e 2 abstencións. Queda aprobado o convenio. Continuamos co punto quinto, que é a adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases lixeiros, papel e cartón dun só uso. Traemos este convenio considerando, entre outros, o informe de Secretaría ao respecto, e traese o convenio para a aprobación, se procede, por parte do Pleno. Primeiro, solicitamos ao Concello de Rianxo a adhesión ao convenio de colaboración para este convenio marco ao cal nos queremos sumar. Entre eles temos o primeiro punto, ao cal é solicitar formalmente dende o Concello a adhesión ao convenio, e o segundo punto, que se especifica en, creo que son 5 subpuntos, entre eles que son asumir os seguintes compromisos: a adhesión ao convenio marco, a declaración de responsabilidade, a vixencia e a resolución do convenio de adhesión, a modalidade de xestión elixida. Temos 3 modalidades: a modalidade A, a B e a C, que sería o noso caso, denominada SRAP Financia, e a designación de reciclador dos residuos de papel e cartón
procedentes da recollida selectiva monomaterial. Este convenio, ben resumindo así un pouco, é bastante amplio, que non sei se tivechedes a oportunidade de lelo, é bastante extenso, en torno aos 300 páxinas. Pouco nos queda máis que acollernos ao propio convenio, ao cal, se non recordo mal, salvo, creo que son 2 concellos de toda a provincia que non están adheridos, o resto dos concellos están todos adheridos a este convenio, ao cal nos permitiría facer un tratamento un pouco máis exhaustivo e un pouquiño máis ordenado dos envases de papel e envases lixeiros dun só uso. Non sei se tiveron a oportunidade de velo, levouse a comisión, dictaminouse favorable e procedemos a abrir un turno de palabra. Ten a palabra o voceiro do BNG. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Este convenio para nós non deixa de ser pois a continuidade do modelo en precario que se viña utilizando coa empresa que realiza a recollida de envases. Para nós é preciso axilizar a licitación do contrato de lixo. Pois van alá 3 anos deste goberno e non vemos ningún tipo de avances ao respecto. É necesario acelerala por varias cuestións, pero sobre todo porque os contedores están nun estado lamentable, así como a falta de punto de recollida tamén. Entón, pois dende o BNG queremos aproveitar para atender a man para así poder colaborar no que sexa preciso para que o novo contrato do lixo sexa unha realidade nesta legislatura. Moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias. O Grupo Municipal do Partido Popular de Rianxo, en relación coa proposta de adhesión ao convenio marco para a xestión de residuos de envases lixeiros e papel e cartón, queremos manifestar uns puntos. En primeiro lugar, debemos sinalar que compartimos a necesidade de avanzar cara a modelos máis eficientes e sostibles na xestión dos residuos, en cumprimento da normativa vixente e dos principios da economía circular. Non obstante, consideramos que a realidade actual do servicio no noso concello presenta importantes deficiencias que non poden ser ignoradas. Tal e como se desprende do propio expediente, o concello asume responsabilidades relevantes en materia de control, inspección e garantía do cumprimento das obrigas relativas á recollida separada e tratamento dos residuos. Porén, a situación actual evidencia un funcionamento deficiente do servicio, con problemas reiterados na recollida, na calidade da separación e na atención á veciñanza. Ademais, o modelo escollido, a modalidade C, implica que o Concello mantén unha responsabilidade directa na organización e seguimento do sistema, incluindo a designación do xestor ou reciclador, sen que se concreten mecanismos suficientes que garanten unha mellora real do servicio nin ferramentas efectivas de control e penalización ante incumplimentos. En consecuencia, consideramos que a adhesión a este convenio nas condicións actuais non resolve os problemas existentes nin garante unha mellora efectiva do servicio de recollida de cartóns e envases lixeiros en Rianxo. Por todo exposto, e sen opoñernos aos obxectivos xerais do convenio, pero amosando a nosa preocupación pola súa aplicación práctica e pola situación actual do servicio, o Grupo Municipal do Partido Popular vaise a abster na votación. Consideramos que a xestión que se está facendo agora mesmo non pode ser continuista. Hai que dar unha volta de tuerca e creemos que é mellorable e que se debe mellorar. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. Grazas, señor presidente. Hoxe traemos a este pleno a adhesión a un convenio para a mellora da recollida de envases de plástico dun só uso, un acordo que en términos xerais pode contribuir a avanzar na xestión dos residuos, pero que non pode analizarse de forma illada esta situación, xa que a situación real do servicio de lixo e limpeza viaria debese explorar de forma conxunta.
porque seguimos arrastrando un problema estructural, a falta dun contrato integral actualizado e operativo despois de anos de estudo. Máis de 20.000 euros de gastos nun estudo técnico e un proceso que continúa sen peche nin decisión definitiva. Este grupo, xa en 2024, propuxo un pleno extraordinario para avanzar e tratar de ver a situación dese servicio e consideramos que a situación a día de hoxe está exactamente igual. A isto súmase a implantación da chamada quinta fracción, é dicir, o contenedor marrón, que se puxo en marcha sin un acompañamento suficiente, sin un contrato específico claramente definido e estabilizado no tempo, o que está xerando problemas evidentes de uso e funcionamento da veciñanza. E todo isto prodúcese nun contexto no que a propia Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados para unha economía circular xa establecía plazos claros de obrigas para as entidades locais, especialmente en materia de recollida separada de residuos, que está plenamente vixente e que seguen sen existir planificación, nin medios, nin execución efectiva. Non falamos de novas exixencias futuras, sino de obrigas xa en vigor que condicionan a forma de prestar o servicio. O que vemos é que se están xerando parches de forma continua, alargando procesos para non tomar esa decisión que tanto lle beneficiaría ao Concello de Rianxo. En relación coa documentación deste expediente, tanto o informe técnico de Medio Ambiente con data 21 de abril do 2026 como o informe de Secretaría do 22 de abril de 2026 recollen a necesidade de adecuar o marco normativo municipal, o que implicaría a modificación das ordenanzas municipais de residuos. Para poder dar cumprimento ao convenio e á normativa vixente, senón ao final creo que ese marco legal para poder facer ese traballo de concienciación e de seguimento e de implementar calquera medida para que se execute de forma positiva o servicio, pois quedará de forma claramente anulada. Pouco ou nada podemos facer se non temos unhas ordenanzas actualizadas e uns servicios cos que se deben implementar. Porén, esa adaptación non ven acompañada dun calendario nin dunha proposta concreta de modificación, o que deixa un paso clave da implementación sen definir. Por outra banda, segue aberta dende novembro de 2025 unha enquisa e consulta veciñal sobre o modelo de lixo. É dicir, calquera veciño a día de hoxe pode entrar na enquisa, meter os seus datos e cubrila de novo. Falamos da enquisa sobre o servicio de lixo que este Concello promoveu en novembro de 2025. 6 meses despois non temos absolutamente ningún dato sobre esa enquisa, non sabemos se foi efectiva, se non temos ningunha referencia sobre o que opinou a veciñanza respecto a esa enquisa famosa. Non hai peche formal nin traslado público de resultados, o que dificulta que a veciñanza vexa reflexado o seu papel nese proceso de decisión. Por todo isto, máis alá da votación de hoxe, queremos deixar formulado un conxunto de deberes claros para o grupo de goberno. Primeiro, pechar e presentar de forma pública e transparente os resultados da consulta veciñal iniciada en novembro do 25, incorporándoos á planificación do servizo. Segundo, definir e concretar un calendario real de resolución do contrato do lixo e limpeza viaria que leva anos en estudo sen materialización efectiva. Terceiro, regularizar e clarificar a situación da quinta fracción, garantindo que o contenedor marrón non siga funcionando como unha medida illada, sen soporte contractual nin planificación integral. Xa manifestamos no pleno de novembro de 2024 unha situación que iba a dificultar a concienciación á veciñanza sobre o uso do contenedor marrón. Non só estamos dificultando, o grupo de goberno promove que non se execute de forma correcta utilizando o contenedor marrón como vimos durante estes últimos 2 anos para recoller de cartón, para as festas, para eventos, para todo, menos por o que en teoría debería de ser. E cuarto, elaborar unha folla de ruta de cumprimento da Lei 7/2022 adaptada ao Concello de Rianxo con prazos medios e obxectivos verificables. O que está en xogo non é unha medida puntual, sino a capacidade do Concello de Rianxo para cumprir a lei e ofrecer un servicio de lixo e limpeza viaria moderno, ordenado e eficaz. En ese obxectivo, o noso grupo vai estar sempre, como fixemos ao longo desta legislatura, propoñendo, fiscalizando e exixindo planificación e resultados. Moitísimas gracias. Moitas gracias, Rianxo en Común.
Grazas, señor presidente. Simplemente me gustaría destacar que as entidades locais temos a obriga de xestionar os residuos domésticos e debemos acollernos a un sistema que nos permita facelo. Entón, xustificamos a necesidade de adherirnos a este convenio como a única opción viable agora mesmo para a xestión e tratamento dos residuos municipais, tal e como se recollen nos informes técnicos. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? Sí. Unha pregunta solo. Valora o grupo de goberno facer a modificación da ordenanza? Moitas gracias. Creo que iso non é punto do día. Traemos un convenio ao cal se expón ao que é o que vamos a votar. Non vamos a falar de facer modificacións porque non é punto de día a tratar. Gracias, señor presidente. Exactamente ese é un punto que aparece reflexado nos informes pois que tratamos a información e que o mismo secretario e o técnico de Medio Ambiente nos remiten facendo alusión a de que sería interesante que o Concello de Rianxo, ademais, modificara a ordenanza ao respecto, co cual a pregunta creo que encaixa perfectamente no que estamos debatindo e a pregunta é clara: vai o Concello de Rianxo modificar a ordenanza do lixo? Gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Votos a prole, 4 abstencións. Moi ben, continuamos e pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira do BNG. Señor secretario, creo que no devenir do pleno, nunha vez que se acaba a orde do día, o señor presidente debía de preguntar se os grupos temos algunha moción para presentar con motivo de urxencia. Moitísimas gracias. Disculpade, estaría ben que antes de iniciar o pleno se me notificase, non se me notificou, non sei se hai algunha moción. Entendo que ao non notificar nada nin comentar ao inicio do pleno, entendo que non había ninguna. Hai algunha moción? Si, entendemos que a responsabilidade do presidente, sin debate ningún, é preguntar. Bueno, pois defende brevemente para votar a urxencia e se aceptan, pois pasará a debatirse. Bueno, remitimos unha proposta aos diferentes grupos para que valoraran a súa inclusión. A moción de urxencia versa sobre as actuacións de asfaltados en mellora da rede viaria municipal por motivo de seguridade, mobilidade e impacto social e económico. Simplemente a urxencia ven derivada dos puntos concretos que expoñemos na moción e vai referida a que consideramos que estamos nun momento no que se está incrementando notablemente a afluencia de persoas e vehículos ás zonas que mencionamos. Falamos dos accesos á Praia de Tanxil, falamos dos accesos ás instalacións do campo municipal da Lomba, donde se van a celebrar unha serie de eventos, e xa se levan facendo ao longo destos meses, con gran afluencia de xente foránea, co cual a imaxe que está dando o Concello en ese aspecto non é moi favorable. E aparte falamos tamén que no último mes hai unha situación que se dá no Colexio Brea Segade, na pista que vai ser para Paradela, que se dá un desgaste moi importante da pista, e consideramos que é urxente que se incluyan estas situacións no plan de mantemento de vieiros para poder chegar, se podemos, ao mes de xuño e como moito ao mes de xullo con esas situacións solucionadas. Por iso traemos de forma urxente, porque vemos que non hai un plan publicado, non sabemos en que sentido se está traballando, e consideramos que son unha serie de propostas que poden encaixar perfectamente no plan municipal. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Antes de pasar a votar a urxencia, este grupo non ten constancia de que se presentase ninguna moción, nin por correo electrónico, nin por outro medio. Nos vamos a pasar a votación, se decide, debatirase. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Queda rexeitada. Moitas gracias. Pasamos agora sí ao apartado de rogos e preguntas. Dá a palabra ao BNG. Moitas grazas. Vou a comenzar cos rogos.
Trae un rogo repetido xa nos últimos plenos. Rogamos se revisen os extintores do cuartel vello, os cales teñen a última revisión que se debe facer anualmente realizada en xuño de 2024. Vai facer agora 2 anos que non se revisan estes extintores. Entón, rogamos o revisen porque é un edificio que conta con moita actividade de moitas persoas, entre elas a maioría nenos e nenas. Rogamos se dirixa, se plantexe desde o Consello algunha actividade de limpeza do río Té, xa que as últimas enxentas teñen deixado o río cheo de plásticos. Rogamos se aborde a necesidade dunha limpeza para erradicar a presenza de diversas plantas invasoras, entre elas a Tradescantia fluminensis, a cal está moi presente en zonas de sombra do río Té, así como noutras zonas do Paseo da Torre a Tarajoña e prolongación a Ponte Veluso. E as luminarias da Ponte de Catoira que pertencen ao Concello de Rianxo seguen apagadas e rogamos se solucione esta cuestión. Temos tamén unha pregunta. Están os contedores marróns operativos? Se é así, rogamos se realice unha campaña de correcta utilización para toda a veciñanza. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Partido Popular. Moitas gracias. Desde este grupo municipal queremos trasladar ao pleno a nosa preocupación polo estado xeral de conservación das vías e beirarrúas de titularidade municipal, facendo fincapé tanto no casco urbano como nas parroquias que non deben quedar en segundo plano. No casco urbano resulta especialmente preocupante a situación das beirarrúas na zona de Fincheira, onde existen numerosos tramos con socavóns, pavimento deteriorado e roturas visibles. Incluso en algúns puntos as beirarrúas carecen de lousas e presentan remates en asfalto, o que evidencia un estado de conservación claramente deficiente e supón un risco para a seguridade dos peóns. Do mesmo xeito, en distintas pistas das estradas municipais como Loureiros, Pedro Vixía, a estrada de Tanxil ou o entorno do arrabal de Tanxil, o estado do firme é claramente deficiente, con presencia continua de fochancas, desgaste do pavimento e a falta de mantemento estrutural. É certo que en algunhas destas vías se realizaron actuacións puntuais baseadas no recheo de socavóns, pero estas medidas resultan insuficientes, xa que co paso do tempo os desperfectos volven a aparecer, evidenciando a necesidade de intervencións máis profundas e duradeiras. Por todo isto, rogamos ao equipo de goberno que se leva a cabo unha inspección detallada tanto no casco urbano como nas parroquias do municipio, que se priorice a reparación integral das zonas máis deterioradas, especialmente nas beirarrúas, que supoñen un risco para os peóns, e que se elabore un plan de mantemento eficaz e continuado, que vai máis alá das actuacións puntuais. Tamén queremos facer fincapé en que hai varias zonas que necesitan melloras, como a senda do litoral dende o Porto cara a Veluso, con moita maleza e que dificulta o seu paso por aí. Rogamos que se actúe, que se limpe. Tamén solicitamos unha actuación inminente no cauce do río Té. Si é certo que no inverno os temporales fixeron mella no paseo actual, pero hai que meterlle man e rogaríamos unha actuación inminente e recuperar os pasos, as pontes que había dunha beira a outra e acondicionar os sendeiros laterais. Temos queixas de varios veciños de certos puntos. Un deles é unha tapa levantada na acera con perigo de caída. O problema desta tapa, que está aberta, é que xa leva moito tempo así. Está no cruce en Taragoña, entre o cruce de Muiños cara arriba. Ves ali que está señalizado, rogamos que se solucione dunha vez. Vamos a ver.
rogamos que o Concello de Rianxo tramite e implante puntos, dote a veciñanza de puntos de recarga para os vehículos eléctricos. Creemos que é unha necesidade que debe ser asumida polo Concello, dotar de algún punto de recarga. Queremos ou solicitamos que se actúe dunha forma inmediata no banco de pedra que está aquí na Praza de Castelao entre o Bar a Motor e o Banco de Santander, as escaleiras que baixan cara a Praza de Padrón. Ese banco, pola parte que dá cara ao mar, vese que está agritado, hai unhas fendas na parede, entón rogaría que se sanease por seguridade e por estética tamén. Tamén aquí na Praza Castelao solicitamos que se arranxe a pavimentación das lousas de pedra. Constanos que hai varias que se moven e que poden ser perigosas para transitar por encima. Tamén na Praza Castelao, isto xa é unha pregunta, trouxeras a pleno anteriores a falta de iluminación dunha farola que estaba, dun proyector que estaba averiado. Quería saber se xa se arranxou ou se ainda está pendiente. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Partido Socialista. Grazas, señor presidente. Empezamos polos rogos. Rogámolle que se poña en contacto cas empresas que levan o servicio de mantemento das luminarias no noso Concello e que revisen as tapas onde se ubican as tomas de terra. Recentemente un veciño de Taragoña, ali nas Pedriñas, caeu en unha desas tapas que estaban abertas, co cual rogaríamos que revisaran non só esas, sino todas as tapas para evitar males maiores. Rogamos que se proceda á conexión do saneamento ás vivendas situadas en Quintáns, na estrada Caraleira, na marxe dereita, que levan 3 anos en servicio, a pesar de que o anterior goberno executou os cruces na DP 3301 para facelo posible e de tratarse, ademais, dun compromiso anunciado polo propio alcalde en 2023. Rogamos que se solucione de forma inmediata esa situación. Trásladannos usuarios das pistas deportivas das ADOS que, mal existir un baño exterior, non se está permitindo o seu uso. Esta situación está a provocar que, especialmente nas fins de semana, se dean problemas de salubridade no recinto escolar. Rogamos que se garante o acceso aos baños ás persoas usuarias. Rogamos que a limpeza das praias se realice evitando a acumulación de residuos nos laterais, especialmente nas zonas sombrías baixo as árbores, que é onde habitualmente permanecen os usuarios das praias. Rogamos unha revisión do proxecto de Pedravixía ante a crecente preocupación veciñal pola publicación desas infografías nas redes sociais referente ás plazas de estacionamento, a falta de claridade sobre a súa execución, a existencia de interpretacións contradictorias sobre o sentido no que se ten que circular, xa que aparecen coches dados a volta en sentido contrario, aparecen entradas a garaxes tapadas. Bueno, creo que a veciñanza de Pedravixía está un pouquiño nerviosa en base a que proxecto se vai a facer, e o que solicitan é que antes da súa execución se abra un proceso de información e participación veciñal. Rogamos a habilitación de baños públicos adaptados en Rianxo, garantindo a accesibilidade e a igualdade de uso dos espacios públicos, fundamentalmente aquí no campo de arriba. Rogamos actuacións urxentes de mantemento no paseo marítimo. A previsión dunha futura remodelación non pode sustituir as obrigas actuais de conservación, especialmente cando están a producirse novamente caídas e situacións de risco.
Trasládanos, veciños, a necesidade de revisar o deseño e as dimensións das plazas de estacionamento das persoas con mobilidade reducida, incluídas as situadas nas instalacións deportivas, xa que en algún caso non permiten unha saída adecuada dos vehículos nin garanten a accesibilidade real. Preguntas a pleno. En que fase se atopa a creación do parque infantil homologado en Isorna? Que explicación ofrece o Goberno pola falta de resposta ás solicitudes de documentación relativas a... Falamos documentación presentada polo Partido Socialista. Solicitamos informes referente á Plaza de Abastos, solicitamos informes referente aos usos privativos que se fixo do espacio público na Plaza de Abastos e na documentación que enviades a este pleno reflexase que se fixo o pago a unha persoa para xestionar ese espacio de forma privada, vulnerando a ordenanza e vulnerando o reglamento dese espazo. A día de hoxe, a pesar de solicitalo hai 4 meses, pois seguimos exactamente igual. Solicitamos que nos amosen as autorizacións de patrimonio en obras municipais referentes á parada de autobuses. Vemos que se colocou unha baranda que non cumple a normativa, xa había unha baranda que non cumpría a normativa e colocamos outra baranda que non cumple a normativa. E presentamos información por rexistro e nos preguntamos cando vai este Goberno a cumprir os acordos plenarios sobre a sustitución das barandas no pabillón municipal de Rianxo. Un acordo expreso do Partido Socialista para votar a favor un cambio na dirección dun crédito destinado a vivenda na zona da Martela, e o Partido Socialista en ese caso votou a favor da súa modificación cun compromiso claro: destinar 2.500 euros a cambiar as barandillas do pabillón municipal. O grupo de goberno modificou ese acordo, non informou ao Partido Socialista e tampouco non nos enseña ningún dos informes necesarios para indicarnos que eses cartos ou siguen aí ou se destinaron a outra cousa. En todo caso, vulnerouse aquel acordo que había para aprobar esa modificación. Terceira pregunta. Ten previsto o Goberno a revisión e reposición da sinalización turística do Concello dada a situación de deterioro e abandono de numerosos paneis? Cando está previsto executar as actuacións comprometidas na zona dos Loureiros? Cando se prevé levar ao pleno o acordo con Portos de Galicia para a adecuación da esplanada do auditorio? Así mesmo, que uso definitivo se lle vai dar a ese espacio? Aparcadoiro ou zona sociodeportiva? No caso de destinarse a uso sociodeportivo, considera o Goberno que debería priorizarse a execución da pista multideportiva na zona do campo de arriba ou implementala na zona do auditorio? Como ven sendo habitual, procedemos a facer a lectura das preguntas remitidas para ser respondidas en pleno e que enviamos por rexistro. A pregunta número 1. Considera o alcalde de Rianxo que ante a nova solicitud dunha usuaria veciña para dispoñer dun vado permanente se está a aplicar de forma correcta a ordenanza vixente? No caso de resposta afirmativa, podría indicar en base a que concepto concreto se está a efectuar o cobro, así como sinalar o artigo ou apartado da ordenanza no que se recolle expresamente o importe que se está a aplicar. Pregunta número 2. Cal é o estado real de tramitación do pexón de Rianxo na actualidade e en que fase concreta se atopa? Por que non se está a informar oficialmente a veciñanza máis alá das redes sociais? Cando teñen pensado vostedes convocar a Comisión de Seguimento para a xestión do ciclo integral da auga? Cal é a perspectiva e o modelo de planificación que o Goberno Municipal de Rianxo ten previsto para a política deportiva do Concello? En concreto, pode explicar o concelleiro responsable cal é o plan director ou follo de ruta que se pretende desenvolver no ámbito deportivo para o horizonte 2630, coñecido actualmente como Axenda Rianxo 2630? Por que motivo, durante a Semana Santa, un período de especial afluencia de visitantes e turistas no municipio, non se mantiveron abertos os museos municipais nin a Oficina de Turismo de Rianxo,
Considera o Goberno municipal que esta decisión é coherente cunha estrategia de promoción turística e posta en valor dos recursos culturais e patrimoniais do Concello, ou pola contra entende que se perdeu unha oportunidade relevante de dinamización económica e de proxección exterior de Rianxo? Que medidas pensa adoptar o equipo de Goberno para evitar que esta situación se repita en futuras datas de alta afluencia turística? Teñen coñecemento o Grupo de Goberno, evidentemente, de que se está a realizar traballos de restauración da Virxe de Guadalupe na aula activa do mar. Considera o Goberno municipal que este espazo reúne as condicións técnicas e de seguridade adecuadas para a realización deste tipo de intervencións de restauración, especialmente no que respecta a ventilación, iluminación e adecuación como espazo de traballo. E non cree que priva e infravalora este espacio para ser utilizado por colexios para difundir o noso sector e cultura mariñeira? Moitísimas gracias. Moitas gracias. Tomamos nota dos rogos, trasladaránse aos departamentos correspondentes á maior brevedade. En canto ás preguntas, permítanme que as contestará o alcalde ante a súa ausencia. Non dispoño dos datos e as contestará o alcalde a maior brevedade a cada un dos voceiros. Sen máis, non sei se alguén do público quere... Sí? O meu robo é un traslado dunha preocupación que me expuso o que foi alcalde aquí en Rianxo, Pedro Piñeiro. El, como a min, paseamos bastante, camiñamos polo paseo, corremos, polo paseo marítimo. E un día paroume, claro, el sabe da actuación que se vai facer, que eu penso que quedou aprobada aquí no plan de obras, e claro, el expoñía a súa preocupación porque se cambiara o firme de pedra por formigón. Entón, vamos a ver, este cambio que aparece neste proxecto, eu doume conta que nós, cando estábamos aquí, tamén xa se falaba deso. Quero dicir que eu tampouco son alleo a todo isto, non quero tampouco sacar culpas nin responsabilidades, que en parte eu doume conta, cando nós estábamos, xa se fixo un cambio que foi a fachada primeira, inda que eso non foi iniciativa do grupo de goberno, sino da Xunta, cando puso o emisario, a canalización a depuradora, non? Claro, ele expoñíame, que lle preocupaba, non? Que lle preocupaba que se sustituíra a pedra por formigón. E ele lembraba, el foi, claro, digamos, durante durante os seus mandatos, elaborouse tanto o proxecto do paseo como a propia execución da obra, foi todo no seu mandato. Eu lembro, porque daquela estaba tamén aquí, non? E lembro que claro, que aquela obra, que nun principio tamén era un pouco polémica, porque era moi cara, pero na redacción da obra, eu lembro que se expoñían aspectos de coidado co entorno, non? Decíase no que era o proxecto que o redactou Amancio, decíase que se facía un proxecto que intentaba respetar a obra, o entorno, tanto na vegetación como tamén no que era o firme, non? Por eso se propoñía un firme de pedra. E tamén se lembraba que, claro, que este paseo une dous elementos importantes. Por unha parte, o casco vello de Rianxo, o casco antigo, o casco de Rianxo, co que é o Castelo da Lúa, non? Entón, aí tamén hai elementos, digamos, de valor e de dignidade. E ao longo do paseo puxéronse elementos que embelecían eso, pois as lousas cos textos dos escritores, despois púxose a Santa Compaña dos Voces Generosos. Entón, claro, el decía, el tamén comprendía os problemas económicos, pero el dicía, eu creo que é unha pena que se sustitúa
este firme, que é un firme de pedra, por un firme de formigón. Eu, se remato, concordo, digamos, e entendo as razóns polas que se propoñía o formigón, e se digo, nós cando estábamos tamén valorábamos eso, pero eu tamén entendo as razóns que expón Pedro, non? Pedro Piñeiro. Entendo que é un esforzo de dignificar un espazo que efectivamente está nun entorno, bueno, pois digno, importante, a Rianxo e o Castelo da Lúa, e nada, non quero interrumpirvos máis, simplemente deixar aquí un pouco a voz de Pedro. Non a miña idea era facer un escrito, pero digo, bueno, porque lle dixen, Pedro, non te preocupes que eu hei de mirar de expoñer eso. Pero, bueno, eu creo que este é un espazo bo para deixar constancia desta preocupación do que foi alcalde noso, non? Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, Tobías. Gracias. Como sempre, vou pedir o de sempre, que é o don, esa ferramenta para poder falar aos grupos das persoas que demandamos, no noso caso, a plataforma polo centro día, pois esa ferramenta para poder falar. Tamén se nos foi, bueno, hubo aquí un pleno extraordinario para falarnos do estudio de xeolocalización que fixechedes con relación á residencia, que vai xa super retrasado. Manifestar o noso malestar porque tarda moito este centro de día en vir. Con relación a servicios sociais, entendemos que non hai resposta á cidadanía e, sobre todo, a conselleira de Servicios Sociais, que no seu día lles puxéramos 2 casos, o de un neno maltratado no camping e tamén de unha muller que se chama Lourdes, que fora maltratada, nos leváramola á Garda Civil, evidentemente, de Boiro, porque aquí non había ese servicio. E, bueno, o único que conseguimos foi que esa muller dormira ben a noite, ao día seguinte foi a asistenta social, levou na en mans dos seus propios captores, é dicir, acabou, según parece, na casa de un neto, evidentemente ten unha pensión moi alta e ela o único que pedía era que lle quitaran da conta bancaria o seu fillo que fora que maltratara, que lle pagara ese día. O sea, quedou en nada. Como tuvemos unha amenaza por parte do jefe da policía daquela, de que como unha da denunciante era unha muller que todavía non tiña papeles, agora como xa os ten, pois volvemos a incidir no asunto. Pois eso, queríamos saberlo. Tamén entendemos que somos totalmente transparentes e invisibles. É dicir, transparentes a hora de pedir as cousas, como, por exemplo, son os accesos aquí arriba, que teñan un pasamans ás persoas maiores, se non é a primeira vez que se cae algunha, pero a invisibilidade que face sempre as preguntas e nunca ter resposta. E unha pregunta técnica ao secretario. Realmente nós, se temos unha pregunta dentro do que é o pleno, o secretario ou secretaria nos pode contestar. Nos debe ou nos pode ou... con relación ás primeiras... con relación a cando entrachedes no goberno, o primeiro que fixemos foi pedir cita co alcalde, ainda estamos esperando. Con relación ás vados con persoas con mobilidade reducida, xa morreu as 2 persoas que estaban na casa, precisamente, que pediran ese valo, tiveron que esperar 3 anos, pero, bueno, o valo veunos precisamente unha vez que xa non están aquí. Entón, non nos sirve de nada. Como non nos sirveu de nada todas as xestións que fixemos, que foron caer en saco roto dunha administración totalmente parsimoniosa, sin ningún interés nos casos, co cual tomamos a resolución de acudir ao Valedor do Pobo, que o sepades, ante esta falta de atención á xente maior de Rianxo. Gracias. Moitas gracias. Trasladarei estas inquedanzas ao alcalde e damos por rematado o pleno. Moitas gracias.